seguide. Que tal? Como estades? Super público, o que temos hoxe aquí. Aplauso para vos tamén, que merecedes. Para toda a xente. De Arteixo, non sodes a maioría, non? A todos a todas de Arteixo. Bueno, todos a todas de Arteixo. Que tal? Como estades? Benvidos ao Voltas co Prato, 7:05 da tarde. Aquí estamos, como todas as tardes, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Xa sabedes que temos unhas redes sociais super chulas, maravillosas, nas que nos podedes seguir, @Voltas co Prato. E, ademais, temos, atención, concurso, Así que participade no concurso e diredes vos por qué? Pois porque nos queda nada, 2-3 días, O luns saberemos quen é o gañador ou gañadora do lote maravilloso de tenreira galega que estamos sorteando no Voltas co Prato. E chegou o día das sobremesas. Estamos a venres, polo tanto, imos ter con nós, imos ter con nós a deusa. Vamos chamar aos cociñeiros do Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a dúas institucións neste plató, dúas institucións en Galicia, máis que coñecidos. Un aplauso para Xulio Mato, Merchi Rodal. Vamos aí. Pensamos que non chamabas nunca, Porque vamos esperando, espera. A plancha que temos o tiempo ya Tampouco tardei tanto en chamarnos, non? Mi madriña, que poñen unhas sillas ali para esperar. Vale. A Xulio unha Reclinable. A Xulio unha de rodas, non? No. Sí, a Xulio unha de Pero rodas. unha con puf. Con puf. Vale, moi ben. Como estades, Jules? Moi ben. Ben? Super ben. Estás contento, feliz? A tope co viernes. A tope co Benres? No, a tope co Benres, hoxe. E hoxe, como dicía antes, temos a grande sorte. Estamos, vamos, ilusionadísimos. Eu quero un día esa cámara tamén. Pero nunca para ti. Por ter con nós a deusa das tortas. Pero o se usache ti a cámara esta tamén? Sí, empezou, bueno, porque eu tamén son o deus da presentación, non é túa. Eu non dixe nada, non dixe nada. Non é, que pasa? Se están metendo comigo. Sí, foi bo, Quer dicir, podémoslo usar todos Sí, e todas, sí. menos Xulio Mato. Xulio Mato non pode. Mira. Xa o sei. Vea, vamos cociñar. A ver que nos trae Olga de Arteixo. Hola, son Olga, do Ayuntamiento de Arteixo, do meu puebliño de Reñobre. Me encanta as tartas de frutas, o de mazán, de nata con fresas, kiwi. A miña favorita é a das fresas ca nata, Fago a base de galletiña e unha alturiña de nata, poño a toda de fresas. E no medio, pois, unha fresa desas máis bonitas da cesta. Gustaríame que me deran unha novedade, a saber que novedades. Un saludiño ao Ayuntamiento de Arteixo para todos. Un aplauso, ole. Esta é boa, Non empezou o baile, non? Como que non? Vaya, xa pasei, teño moita cosa. Hombre, Xulio! Sí, que te amor es tan profundo, que tienes y que lo sepa todo el mundo. Veis, esa. Aí está, claro, disconteiro. Olga pedíanos froita fresca, como di a canción. Jules, que vas facer? Vai flipar, Olga. Vai flipar, Vai flipar, Olga. Estou flipando eu, que idea. Sí. Manguacate. Manguacate, va. Vou facer unha torta de mango e aguacate. Non me pareceu. Manga, que sería en galego manga, e aguacate. É mangacate, Manga. creo. Mangacate. Manguacate. No, está me dicindo a directora que é mangacate. Mangacate. Bueno, pues perdón, directora. Nada, por capas. Por capas. É que teño moito chollo, mogollón Vale. de chollo, Moi Se ben. acabo, eu xa me conformo. Pois este é o que di Xulio Mato, non explica nada do que vai facer, só que se vai chamar mangacate. Mangacate. Deusa, Pois eu vou facer unha masa riquísima, unha masa crevada, despois un recheo con queixo e por riba un montón de froitas. E aquí vai o que a Olga lle guste. Dixo que lle gustaban os amorodos, voulle poñer amorodos. Pero tamén unhas nésperas que estamos agora en tempada, E un canta kiwi, froita tes aí? unhas amoras que había por aí, un pouquiño de froita fresca que teñas na casa. crevada, O que me costou. Tiña zarza na casa, ten, amor. O que me Crevada, costou pensar e dicir o que quería dicir. Nésperas, amoras, ela a terminoloxía galega das froitas tiñala clara, Eu non vou como empezando, Xulio. Moi ben. Pois, como di o título do programa, Galicia escoita, hai torta de froita. No Voltas co Prato cociñamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Va.
Vamos a ver, vamos a ver, veña, que se nota felicidade, que se nota felicidade. Perdona que non te Veña, va, acompañe va. no baile. Mira, manteiga. Cho, cho. Esta é unha torta moi fácil. 50, 50, 50, 50. Vale? 50 gramos de manteiga. 50 de azúcar moído 50 dunha vez. e 50 de outra. Exactamente, bicho. Escoita, estos son, que eu acabo de enterar como se chamaban en galego. Anacardios. Anacardios, eh? Anacardios. 50 tamén de anacardios, vale? Que máis? Veña. E 50 de fariña. Primeiro vamos a empezar a mesturar isto. E 50 de fariña. Con isto temos a masa do noso... O sea, a base do noso que é un biscoito que vamos meter no forno 8 minutiños. Perfecto, a xente da casa xa sabe que nos pode E chamar... ten que o- enfriar. Xa está, xa pode seguir. É para Todo. meter máis tensión a Todo. cousa. Ten que refriar, ten que cociñarse e a refriar. E sabes que son o... 50 de fariña. Bueno, a xente que queira falar con nós, preguntarlle a Cañotas que vai facer o finde, que vai facer o domingo despois, nos lo dis. Que Que? chame o 664, 48, ese. 34, Eso é, sí, un 9. sí. Chamade ao voltas co prato porque repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra como a torta de Xulio Mato, 50, 50, 50. Pois nós damos 2 veces 50 euros e ademais podedes falar con nós. Do que queirades, do que vos dé a gana. Aí estamos, a voltas co prato. Somos... A tope, vamos, a tope. A tope co Benres. Bueno, córtanos falar Bueno, co esto xente. está, mira. Vale, vale, vale. Pa, mira que fácil. E que rápido. Ahora vamos coller 2 papeles de forno. Sí que te expresa, que andas No, na llama. presa, que o que ten presa é o forno, así que está esperando polo biscoito. Mira, bueno, é unha galleta, vale? Vamos facer unha especie de galleta. Sí. Ahora vámoslo poñer aquí entre 2 papéis e vámoslo estirar. Aí está vendo a Xulio Mato. Teño o forno precalentado a 200, pero vámoslo baixar a 180 cando metamos a galleta, vale? Uns 8 minutos. Que necesito que mos cronometres ti, Cañotas? Vale, sí. Ou nos cronometrarios, non te preocupes. Sí. Está todo aquí, tic-tac, tic-tac. Sí. Sabes que? No, ahora xa te podo chantaxear. Velo. Home, teño vídeos teus botando unha soneca. Que hoxe madruguei moito. Hoxe gravei no botando unha soneca. Váiseme... Verdad, Xulio? Váiseme a vida na carretera. Parecía, eu puxime ali ao lado del, que se Que? estaba dormindo eu. Era bo chaval. Ai, Dios, puxenlle unhas flores e todo, Non é broma, verdad? De mentira. Levantaste e tiñas Miña. flores ao lado ou non? Déxate hecho. Sí, dixen, pero isto que é? Para que me tropece? Iso, no, é que fixemos un montaxe, hombre. Xa, bueno, un pouco Ah, de un pouco. tanatorio, Xulio Mato. Mira. Hoxe pasei por diante un negocio que poñía ambulancias e coches fúnebres. É verdad, e onde está iso? Non te podo decir, Vale. porque tú sabes onde fun. Vale, Mira, pero mete é aí. que vin algún, Bueno, xa está, mira que finiño e vai para o forno, vale? Vale. Por favor, que alguén controle eses 8 minutos. Sí, vou ser A eu. 180, vale? Vou ser eu, 180. Alguén que non sea el. Veña. 8 minutos, 180 graus para Pero teño facer esa trampa, galleta, esa base, Non algo teño máis. trampa. Bueno, agora vou seguir co siguiente. Vou facer unha cremiña de manga. Vamos allá. Pasteleira. Mira, manga. Manteiga, unha manga. Manteiga, bueno, unha non, porque gardo aquí un poquinho para decorar despois, vale? E vamos poñer isto a quentar. Veña, va, pues vamos con Merche, vamos a deixar a Xulio, que quente aí esa manga mala manteiga. Oi, que tema. Sabedes que todas as cancións están no Spotify das músicas do A Voltas co Prato, así que buscade, seguídenos tamén e ademais podes ver a Merche bailando co bailela, así. Faría un gif, sabes, destes, un meme teu, así. Veña, Merche, que vas facer? Estou facendo a base, que é a masa crevada. Moi Que é ben. unha das bases máis ricas que hai na repostería. Saborosa, sí. Manteiga, fariña e azucre. Preciso, mira, ábreme ese ovo, ponno aí e engádemo. Estás segura? De que queres Sí, que faga isto? mira, así remato de facer a... Isto ten algo, É un poquinho de azucre. Ah, non pasa nada. Vale, vale. E o azucre que vai aquí. 275 de manteiga, Buah, son animal, 275 son de fariña, 160 de manteiga. E agora que fago con el? Que queres que se bote aí? Claro, na papelera. No, digo isto. Aquí, aquí. Vale. Pues moi ben, mira, xa, cuideche, abrir un ovo, xa, isto é histórico case, Bueno, con ese ovo vamos a as migas de fariña, azucre e manteiga Darlle un pouco de transfórmanse humidade tamén, non? nunha masa Claro. compacta. Gracias a ese ovo, compacta, mira. Xa temos, xa. Mirache como cambiou. Sí, vai como humedecendo un pouquinho, está Sí. guai, E ahora, podía ser, si fora un recheo salgado, poñeríamoslle un pouquiño de auga en lugar de ovo e teríamos unha base para unha torta salgada, unha quiche ou así. Que esta Como masa... sabes,
esta masa é así, sirve para moitas cousas. É moi doada de facer, solo leva eso, 3 ingredientes, 5 minutos, e agora debería ir a neveira media horiña, pero non temos tempo. Entón, non o vai que ir. imos facer é estirala entre 2 papéis. Non pasa nada, a ver. Se tedes tempo na casa, levades a neveira media hora. Se non hai tempo, estiramos entre 2 papéis. Que pasa? Que como fai calor e a manteiga está blandiña, gusta máis, pero nada máis. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe para que veña a ver estas maravillosas creacións que están facendo os cociñeros do Voltas co Prato. Recibimos con aplauso a Olga de Arteixo. Un aplauso para ella. Por aquí, Por aquí. por aquí. Ven bailando, ¿ves? Gente contenta. Bueno, ponte aquí. Hola, ponte Olga. aquí. Hola, a ver. Esto Estás es para hacer la contenta masa. porque estamos a Benres, porque estás aquí, por qué? Porque é viernes. Ah, vale, sí. Non por estar aquí. No. Bueno, por estar aquí tamén, En plan, eh. por estar aquí. No, ven. O sea, por que ven? O sea, Se que non aburrido. fora viernes xa non viña. Vale. Pois nada, pois mira, A ver. nós xa que ves, queremos che facer un par de receitas. Si che parece ben. Sí. Pois ala, negocia e converse, veña. Mira, a ver. Olga, estou facendo unha masa crevada, que vai a ser a base da torta. Imos facer algo parecido ao que está no debuxo aí. Masa quebrada, Sí, un sí, recheo sí, con queixo, con ovos, e despois por riba, ¿no? Queixo non che gusta o queixo? Sí. Ese Queixo sí de non crema. sonou nada convincente. Sí. A mí me Ese gusta sí xa un todo. pouco máis. O primeiro sí Me non gusta era... todo. E despois moita froita, teño ali un montón de Sí, froita, e un moi pouquiño bien. de marmelada tamén de Muy bien, amorodos. muy bien. Escoitei que che gustaban os amorodos e dicen, pois amorodos. Sí. Sí? Bien, muy bien. Sí, moi bien, son as dúas palabras favoritas, eh? Sí. Son as súas palabras A favoritas. ver como sale. Claro, hai que ver. Escoita, Merchi, podesme Mira. repetir todas as froitas que hai? Aí hai nésperas, Ha! kibis, Ha! hai tamén unhas moras Moras. e uns amorodos. Señoras Muy bien, moras. muy bien, muy bien. Unhas señoras moras. Unhas señoras moras, é un morón. Un morón, sí. Entón, dicías que eso que ibas a estirar un pouco porque non Vou tes estirar neveira. Sí. e vou a poñela aquí na base. Vai a ser unha torta ben altiña, Sí, sabes? Vou sí, intentar sí, que quede alta e bonita. Xa pode ser alta, é que ten que dar para todos. Bueno, forramos o molde e despois fago a crema. E levamos ao forno todo xunto, a base e o recheo. A crema de queixo, non dixetes? Queixo, yogur griego, leva tamén uns ovos e un poquinho de azúcar. Eso é o que vai levar. Olga, Unha torta moi cremosa. a túa palabra hoxe aquí é a palabra de Deus, así que dime algo sobre isto, que che parece? Pois me parece genial. Sí? Xa dixo, sí, moi ben e genial. Por ahora, nada Por ahora mal. todo ben, por ahora todo ben. Por eso, Nada porque- mal. porque, hombre, Veña. non pode salir nada malo de aí. Veremos. Gracias, Vamos Olga. con Xulio Mate, ven. A ver, con señor Julio, a ver. Co señor, Bueno, moi Olga, ben. benvida. Moi ben, dixo o señor, gustou por aquí, Me por aquí. poño do Olga. lado da Sí, aí da non tixola. me de estar moi ben. Mira, eu teño un biscoito no forno. Un biscoito, unha base, como unha especie de galleta, a ver o que sae, vale? E agora, correndo, fixen isto que é como unha crema pasteleira, ves? Que teño aquí, estireina rápido porque necesito que arrefríe. Que ten cor máis laranxa, E non sei non? se... Que Sí, unha- porque é de mango, vale? Ah, É de mango, o que fixen foi pochar o mango con manteiga e un poquinho de azúcar, tritureino, e despois un poquinho de maicena, e listo, vale? Entón, agora, que me refríe aí. Entón, ti dirás, que vas facer? Pois unha torta de mango e aguacate. Gusta o aguacate? Sí. A mí nas tostadas tamén, aquí non sei o que vais a ir. Aquí vamos a ver o que claro, vais a ir, ya, vale? ya. Entón, Mangacate, hoxe, Manga. na televisión de Galicia. entón, que necesitamos? Un aguacate que eu teño así, porque abrino para ver se estaba ben maduro, porque non me fiaba. Entón, está maduriño, Porque ten que estar maduro, non? ten que estar moi maduro, porque Moi. vamos a facer unha mousse con el. Sí, maduro, Sí, pero que esté claro, sano. sí, sí. Ah, non que se empece a poñer aí No, que non pots. este feo, pero que este sano. Entón, agora o que vamos a facer é, vamos a ir poñendo nun bol. Non escarallo o oso, eh? Por qué? No, Despois porque hai que plantalo. xermiño, claro, despois Claro, xermiño, hai que claro, plantalo. Home, lá, o xermiño Sí. un montón deles. Hombre. Peti, Do plantador de maceiras chega o plantador de aguacates. que pasa? Ai, claro, sí. Que pasa? Sí, no, o resto da xente sí, pero cañotas... Que non os carallos. Que non vos carallar, que estou con a culler. Pero se o rascas xa non me vale. Bueno, xa estamos con chorras, hai que furalo. Pero da igual, non pode entrarlle bichos. Non me feliz así con ese tonito. Vale. Que non che dixen nada. Bueno, guardamos o oso para cañotas aí, guarda ala, o oso. para a plantación de aguacates. Así me gusta. Entón, ahora, mira, vamos botar aquí a carne de aguacate, que a vamos a ir machacando ahora, e mentres vamos poñer a derreter un poquinho de chocolate blanco que teño por aquí, e manteiga. Con manteiga, que raro, eh? É así a
a receita, Cañetas? Que inventaches ti. No, é así a receita. Entón, mira, vámoslo poñer así, moi suaviño, para que non se nos queime. Deulle eu, queres? No. Para que non se nos queime. Vamos a ir derretendo eso. Entón, que vamos a facer aquí? Vamos a machacar o aguacate. Temos aquí un poquinho de queixo crema, o zume dunha lima e o azúcar. Azúcar moreno. Vale, azúcar moreno. Entón, pues vamos a ir empezando xa con isto. Ves, ten que estar para que nos faga así, como se fora que estea untuoso. Olga, non sei que che... Bueno, que che parecen que aire che dan as receitas, isto do aguacate... Este é moi curioso, eh? É moi Non sei, curioso. estou preguntando a Olga. Ben, porque Antes dixeches. un pouquiño así, estas botenlle todo moi afrodisíaco isto. Xa, Isto- non sei se o dis como que che gusta ou non. Sí, hombre. Olga, Moi afrodisíaco todo. Terceixo. Sí, sí. Aí a veres. Vengo a voltas co prato a probar as receitas afrodisíacas. Que de son? Xulio. E logo non levo vos produtos afrodisíacos. Pasaban 8 minutos, gracias, moitas gracias, porque Acaban Cañetas... de pegar forno desde o Sí, público. sí. Desde o público acaban de decir forno. Pues vamos Pero a por canta él. un jalo, Vamos a non por canta él. un jalo. Canto. Vamos a por él. Ai, a ovella, É ovella, a a ver como sai iso, a ver como sai Ahí iso. está. Ahí lo está, perfecto. Oh, perfecto. Pois sí, Moitas pois gracias. sí, Sí. Bueno, un Ahí aplauso está, mira para o que ben público moi ben. tamén, un aplauso para o público que avisou a Xulio, moi ben. Espera aí. Moi ben. Sí, porque ibas a encargar ti, pero... Bueno, porque- Que conste que chivo a decir que me acaba de decir a directora, 30 segundos Vamos a para o deixar forno de que... Xulio. Vamos a sacar de aquí para que refríe. Vale. Ahí está. Hola. Pois Olga. Esto... Toma, a colle, ver. Cañetas. Sí, ó. Olga, vou pedir que vayas á zona de sufridores. Sí, para aquí. Vai me siento. a sentarte ali, sí, despois chamámoste, vale? Vale, moi Veña, bien, un aplauso vale, para Olga. gracias. Gracias, que está con nós no Voltas co Prato. Bueno, hoxe cociñamos larpeiradas con froitas e iso sempre é boa idea. A todos nos gustan especialmente. E xa vos digo, os adianto que non é por casualidade. Non sei se o sabedes, pero moitas froitas das que temos no froiteiro son partes que a planta inventou para atraer animais que as comesen, dispersasen as sementes que levan dentro e así reproducirse. Unha fantasía. É por este motivo que estes froitos teñen unha deliciosa mestura de azúcares, recendos e cores e, ademais, están brandiños e deliciosos aínda que estén crus. Que tal discor a natureza? Xa despois, todo é gozar e comer. Vivimos nun clima templado e aquí tanto temos maceiras como pereiras, kiwis e aguacates. Estade atentos e aproveitade a froita cando toca para comer ou cociñar, xusto como facemos nós hoxe. Contádenos que vos parecen as propostas, como sempre, en @voltascoprato e participade no sorteo, porque o luns é o último día, o luns saberemos quen é o gañador ou gañadora. E dito isto, que hoxe limben, imos Menos mal. con Merchi Rodal. Porque tú eres la pastelera del sabor. ¿Sí? Mira, con amor. Mira. Aquí está o molde, a masa de Merchi Rodal. Esa é a Perfecta, masa quebrada. Preciosa, ideal, crevada. Aí a veces, mira. Mira, que masa máis bonita. Comía así xa. Wow. Está moi ben. Bueno, agora a crema do recheo. Pusen 5 ovos, 4 iogures griegos, 4, Ostras, moita materia grasa, de queixo crema e unha torta de queixo. Imos unha torta de queixo. E moita reladura de limón. A reladura de 2 limóns por aquí e o zume por aí para despois facer unha cousa que che vou enseñar que che vai a servir para todas as tortas de froita que queras facer Do na mundo tua vida. mundial. Sí. Vale. Para que queden como as de as reposterías, as das pastelerías que están todas as froitas bonitas aí, perfectas aí, super ben Que postiñas. brillan. Ese brillo vouche enseñar a facelo. Ah, pero, o sea, non tens que ter unha pastelería. No. Non che dan o título de brillantador de froitas. Igual sí, pero bueno, podes facelo na casa. Vale, pensei que non... Vale. Entón, isto todo bate. Coa batedora normal. Bate, metemos na base e o forno, 50 minutiños. Vale, marchas? entón, a ver, non marcho Tes a ningún medo? lado. No. Tes medo? Que non teño medo ningún. Ainda que hoxe houbo unha persoa que lle falou a Xulio Mato Sí? por Instagram Sí? e que lle pediu que me manchara. Por que? Xulio, isto non é broma. Xulio, a que unha señora pediuche por Instagram que me mancharas?
A mí non. Ven aquí. Non vou ir, vou quedar aquí con Merchi, mellor. Mira, Entón, bátelo ben, mételo aí. e o forno vai todo xunto ao forno, vale? Ola, que rico, que rico. Cando saia do forno deses vai estar 50 minutiños. Sí. Cando saia, poñemos un poquinho de marmelada e adornamos con froitas. Ai, temos un acuse de recibo, Para Amparo da Laracha, 93 anos, que nos ve todos os días, todas as tardes. Amparo da Laracha, Mandamos un bico moi grande. Mua. Gracias por vernos e continúa véndonos, por favor. Por favor, Amparo. 50 minutos, Amparo. 180 graus. 180 graus, Amparo, E agora, o brillo, rapidísimo. O brillo. Encende o lume. O brillo, o brillo. A canto? Zume de 3 limóns. A canto? A 9 está ben. Vale. Zume de 3 limóns. Zume de 3 limóns. Creo que eran 100 de auga, 100, 150 de auga. Mirade, 150. 150. 15 de maicena. Oh, e non leva ningún tipo de azúcar para que brille. Sí, mira, aí tes. Vale, 150, 100, perdón. 100 de azúcar. 100 de azúcar, 150 de auga, 15 gramos de maicena e zume de 3 limóns. Vale, e agora, importantísimo remexer continuamente, vale? Porque a maicena ten que disolverse en frío, senón despois queda grumos. Dalle? Sí, pero estaba Queres que limpando lle dé? tamén. Queres darlle? No, sí que no, non quero. En canto espeses, xa está. Non temos zume de limón, podería ser con zume de laranxa, pero ese é o que lle dá o saborciño rico, Vanche vale? quedar grumos. Poñerlle sempre un aromático. Vanche quedar grumos, tente. No, non hai. Vale. Vai abrillantando. Hai zumo de limón, Vale. que non van a quedar grumos. Vamos con... O meu amigo é pasteleiro, Está buenísimo esto, Está buenísimo. Buenísimo. Sí, quero probar. Tem sempre o Sí, vale, por que non? Está guai, Fixen queixo, aguacate, como se chaman? Chocolate blanco e un poquinho de manteiga. Leva aguacate isto, Aguacate, Pode meterlo moi rico, todo, non? moi rico. Sí, dalle. Despois lava la cuchara, que é a que teño. Bueno, vamos a empezar a montaxe. Está guai, Te dache sorprendido, verdad? Eu tamén. Tampouco contaba. Ostras. Quítame eso de aí, por Está favor. moi bo, Está moi bo. Moi bo, Está limpiño. Moi bo. Mira a galleta, que xa refrío un pouquiño. Joder, que rico está, Xulio. Mira, vamos a cortala así. Por certo, En rectángulos. vamos facer unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Veña, vamos alá. De que é a torta que está facendo don Xulio Matoshi? De aguacate e mango. De aguacate... Dicen aguacate, Aguacate. Outra vez. Aguacate e mango. 664 4834 9 chamade a voltas co prato. 50 euros en xogo. De que é a torta de Xulio Mato? Aguacate e mango. Moi rico, Porque, Espera, Xulio... galleta. A ver. 12 Aí. aguacates, 12 aguacates. 12 badaladas. Está guai, Boa, mira, a ollo, que se vexa que o fixen a ollo. Está mallado. Que te quedou perfecto. Bueno, mira, ahora vamos a poñer a cremiña de mango. De manga, perdón. Está buenísimo todo isto. Vamos a montar este. E ahora... Gusta choviño dulce, Olga? Sí. Vale, pues mira, porque na receita non leva, pero ahora vamos a poñer unha soleta destas, pero vamos a poñer un poquinho de viño. Eso vai matar a directora, porque non lle dixen, pero ocurreu a última hora. Mira, mollamos un poquinho así. Mira, vamos a dar un toque ao oso do aguacate. Sí, para que me salga ben, Para non? que se salga ben. Mira, ahora poñemos este así. Entón faz. E ahora vamos a rematar. Casoletilla esa faz. Botaslle por riba viño doce, non? Eso, botamos un poquinho de viño doce para que nos quede máis tal. Bola en riba do revés. Poñémosle Da crema de do revés mango. para que nos faga de cama para crema de... Para E crema de ora, coa aguacate e manga chocolate. pasteleira. E agora, ca manga pasteleira, facémoslle o dibuixo que máis nos guste. Ostras. Vale. E temos... E ahora aquí encima vamos a poñer un poquinho de mango picadiño. Está soando o forno de Merchi. Pues veña, esto... Moi ben, A que sí? Moi ben. Sorprendentemente ben para ser el, De verdad. Veña. Merchi. Hai que abrir. Abre. Está un tachán ou que? Non hai un tachán aí para esta muller, un algo. Amén, por favor. A mire, pai. Guau! Mira como Agora. callou. Que chula. Isto vai estar boísimo, Merchi? Eso vai estar riquísimo. Isto vai estar boísimo. Mira, a pregunta é de Xulio, pero Vale. xa que estou aquí contigo, non? Vale, queda. Facemos. Veña. Imos a Pontareas. María Teresa, que tal? Boa tarde.
Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Muy bien, encantada de hablar con vosotros. Bueno, nos encantadísimos de que chames, por favor. Oye, non sei se eres unha muller larpeira ou non. Mucho, mucho. Pois tú estás... No sitio adecuado. Chamaches nun momento, sí, axeitado, no día exacto. Claro, son dúas tortas, porque o dixo non sei se chamarlo torta. Tortita. Tortiñas. Moi distintas. Non sei cal che inspira a ti máis confianza, cal comerías primeiro? Me gusta esta, la de Amorodos. De Merchi, que esta... Grazas. Esta ten un aspecto, verdad? E además, van brillar as froitas, Sí, dixetes. claro, eso, temos aí. Pois veña, María Teresa, por 50 euros, dime de que é a torta que está facendo Xulio Mato. Es torta cremosa de Amorodos, nésperos, kibis y amoras. No, a de Xulio. ¿Ah, de Julio? Sí. De aguacate y mango. Moi ben, aí está, moi ben, sábeo todo. Sábeo todo, María Teresa, moi ben. Moi ben, María Teresa. Pois, moitos parabéns polos 50 euros, a disfrutalos, xa sabes que, cando queiras podes vir, vale? Vale, muchas gracias. Veña, un bico, Gracias. un bico. Adiós. Cariño, chao. Bueno, pois... Adornar, que solo nos Mira, queda que adornar bonito, aquí. mira que bonito. Sabes, Hache? Es un coador. Ecuador no... Non tes un coador? No, igual, Eu vou aproveitar para pedirlle a Olga que se levante e que veña ver isto. Un aplauso para Olga de Arteixo, que se levantou na llama. Mira. Por favor, por aí. Hola, Olga. Uy, Mira pa aí, Sí, a verdade ahora que sí. queda adornar. Isto é coas sí, froitas sí, que sí, máis sí, te sí. gusten. Que teñas na casa. Sí. Cada día podes facela diferente. Guau, Que pensei que queda mellor así, máis bonito, así. Montada por riba. Vale. Así. Guau, Merchi. O sea, Merchi está facendo unhas... Primeiro verde, logo maduro. Bueno, a ver, Sí. quere... non sabía. A señora directora quere unha mostra do brillo. O brillo... Ah, sí, En canto a refría é como os das pastelerías. Queda, Sí, sí, a froita sí, queda sí. unida unha con outra e despois mantense máis tempo. Parece E como gelatina. como ten zumo de limón, ten un saborciño tamén moi agradable. Bueno, estásme Verdad. deixando pan, poxe, Hombre. E Vaya tarta, vaya tarta, mira, eh. si te fijas, aquí as nésperas Sí. puxéronse un pouco oxidadas Sí, porque porque se oxidan pronto, corteinas sí. só antes do programa. Unha vez lle poñamos o brillo, xa non va a ter ese problema. En serio? Ainda Claro. que se oxiden as froitas e lle bota o brillo... Antes de, se yo botas, antes de que se oxiden, xa non se oxidan. Joder, Entón, pois- sigo adornando un pouco. Vamos a dar un super aplauso a Merchi Rodal, que nos acaba de dar unha torta de 10. Veña. Esta es una torta, madre mía. Grazas. Imos ver a Luz, veña. A ver. A ver, Olga. A Pues ver. estes son os fillos pequenos, daquel. Sí, sí, Hai sí, os sí, tes. sí, sí. Fíxeche, só tres porque non me dou tempo de máis, que me meter moita caña. Pero mira, tes aquí o biscoitiño, a galletiña, Oh, que rico. a cremiña de manga, a mousse de aguacate. Dixéchelo ao principio e ao final. Despois dixéche mango todo ao programa. Bueno, pues manga. Claro, es de sabio rectificar. Vale. Despois a soleta, un poquinho de viño doce. E Sí, aí hombre, tes claro. Pasteliño, que parece para regalar. Pois, por favor, que lle quedou precioso. Está boísimo, Xulio Mato. Un aplauso para él. Veña, vamos á mesa de probar. Vamos. Por aí. Por aquí. Sí, por aí. Aí á dereita, Madre no mía. cabeceiro. Aí. Ah, no, á dereita. Pero vamos a ver, muller. Si ves os cubertos aquí mal ajo, por que te botas ¿Qué por outro sei? lado? Por qué? No sei. Bueno, vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Queremos que nos digades dúas das froitas que utiliza Merchi Rodal na súa receita. Dúas, A que queirades. Amorodo, néspera, amora, o que vos dé a gana. O que queirades. Dúas das froitas que utiliza Merchi Rodal na súa receita. O kiwi tamén, 664 4834 9 chamada de voltas co prato, 50 euros en xogo. Cando queiras. Perdón. Cando queiras, Olga. Ti valle dando sen presa pero sen pausa. Mima Merchi Rodal, Ui, non está moi establisto, No? Gira. Aguanta ti, si queres, Aguanta ti si queres, non vai ser. Aí, Aí está. Imos ir a Boiro. Aurora, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Como estás, Aurora? Moi ben, e vos? Vos vexo que ben. Bueno, a ver, con isto aquí diante non temos queixa, A A verdade verdad que ten toda unha pintaza. é que hoxe traballaron ben, Incluso Xulio facendo sobremesas ás Están moi veces. bonitas. Ves? Preciosas. No, moi bonitas. Gracias. Moi curioso, moi ben, Xulio. Veña, Sí, por 50 euriños, dime dúas das froitas que utiliza hoxe Merchi Rodal na súa receita, Aurora. Amorodos e kiwi. Moi ben, un aplauso para Aurora que leva 50 euros. 50 euros que van para Olga de Boiro.
Bueno, mandamos un bico moi grande, vale? Moitas grazas. Gracias a ti por chamar, un bico. E outra probando. Chao, chao. No, Aurora era, Aurora. Entendín yo. Aurora de Boira, Aurora. No, Igual dixe que... seguro que se engañou. Igual me enganei eu. É moi deso, gañota, sí. Pois, chegou o momento de verdade. Buah. Dende Arteixo, Olga, nalgún momento parará de comer, tranquilos. Chegará o momento. Vamos alá. Olga de Arteixo, despois de probar as dúas receitas, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Están as dúas superiores. Sí. Superiores, non boas, superiores. Superiores. Pero... Pero voume quedar ca de Xulio hoxe. Ostras! Xulio Mato, non contaba ninguén. Non contaba ninguén. Señoras, señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos o luns, como sempre, con máis receitas. Aquí, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Un bico grande, chao.